Moi boa tarde a todas e todos. Damos comenzo á sesión plenaria, que consta de 9 puntos na orde do día. O primeiro é dación de contas das resolucións da Alcaldía 486/24 do 19 de maio de 2024, a resolución 634/24 do 23 de maio de 2024. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE. Vale, segundo punto da orde do día, dación de conta da liquidación 2023. Dende Secretaría se os enviou un correo porque se detectou polo grupo de PSCT un erro no encabezamento, simplemente viña outro nome en vez de o meu. Alguna cuestión? O número 2, o punto número 2, dación de conta, liquidación 2023. Alguna cuestión? Adelante, PSCT. Nesta liquidación que quero ver este documento e quero ver a proposta da Alcaldía, o número 4, porque senón xa avanzamos e facémoslo no número 4. Tampouco quero estar aquí entorpecendo agora, pero disculpade que non tiña aberto isto. E o número 4, modificación de crédito. Sí, é aquí, perdón. Sí, con respecto a esta liquidación do ano 2023, que sale aí un remanente de tesourería de 1.473.000 euros no ano 2023, pois un remanente de tesourería no ano 2023 de 1.473.000 euros, 665.000 euros, nós non pensamos que sexa certo, a non ser que ti me poidas dicir si entonces é que houve algún ingreso na conta do Concello do que non fomos informados. Hubo varios ingresos e aparte deso, este remanente como consecuencia, de todas formas, isto vai no punto número 4. Isto é unha dación de contas, pero vamos, non teño inconvinte en explicártelo agora ou despois. Falamos despois no punto número 4? Vale, alguna cuestión nos demais? Vale. Seguimos. Punto número 3, dación de conta, informe control interno 2023. Alguna cuestión? Nada. Vale. Punto número 4, dictamen da proposta da Alcaldía de modificación de crédito MC11, crédito extraordinario suplemento de crédito 01/2024. Bueno, pois procedemos ao punto. Unha vez rematada a liquidación do ano 2023 e despois dun esforzo titánico, cumpre recordar que destinamos casi 700.000 euros del POS adicional a gasto corrente, despois de contención do gasto, como aquí se ha explicado en numerosas cuestiones, alugueres de vehículos e outra serie de cuestións, racionalización dos recursos, depuración contable e ingresos de subvencións de outras administracións. Pois todo isto, lóxicamente, incrementou de forma sustentable os fondos líquidos, tal e como salienta o informe da intervención e da tesorería. Isto dá un resultado de remanente positivo de 1.400.000
473.665,68 euros. Polo tanto, e seguindo coa máxima xestión posible dos recursos e para continuar coa senda do aforro deste Executivo local, temos a decisión de destinar dese remanente 131.250 euros a amortización de débeda de préstamos, concretamente préstamos para sendas derivados da subvención, sendas peonís, perdón, derivados de subvencións e préstamos contraídos polo anterior Executivo, bueno, derivado de, insisto, de subvencións, por tanto está correcto. O citado préstamo ten un interese de un 5%, o que equivale, se facemos esta amortización, a un aforro de 12.639,56 euros, aparte de baixar, lóxicamente, o que é a cuota. Doutra banda, estaba consignado no orzamento como préstamos, aquí temos orzamento, o sea, o vistedes absolutamente todos, financiación de obra, e dado o estado no que está o viario, en vez de acudir a préstamos, como tiñamos pensado, despois deste resultado da liquidación, decidimos asumir con remanente de tesorería e así evitar xuros e, bueno, posibles comisións e demais. A inversión total vai a ser entre adquisicións de, por exemplo, a antigua Cámara Agraria, un local para a nave de aguas, por exemplo, agora detallaré máis cousas, 1.035.466 euros. E os investimentos van a ser, alcantarillados, asfaltados e adquisicións. Alcantarillados no Ferreiriño, na Torre, esperade que vou a ler, mellor aquí. Afirmado acondicionamiento Rúa, Montouto e Anexa, afirmado e acondicionamiento o estilo Rúa Meneiro, Castiñeiro e Carballo, adquisición local antigua Cámara Agraria, compra de local para nave de augas, asfaltados Núcleo Nespereira, asfaltados Chaves, asfaltados Texexe, asfaltados Coira, asfaltados Montouto, ampliación viario e canalización de pluviais en Maza. Sabedes que hai unha actuación como consecuencia de unha subvención, pero non estaban plantexados os tubos. Entón, unha forma de ampliar o viario, bueno, e que además o demandan en casi todos os núcleos, e agora nos, con fondos propios, meter o tubaxe. Despois, rede de saneamiento, conexión á rede xeral na Torre, e rede de saneamiento e conexión á rede xeral do Ferreiriño. Eso es todo o que se van, tedes os importes, tedes a documentación, e agora abrimos turno. Sí, ya está. Bueno, tamén cumpre resaltar que se deixa a liquidez suficiente sin afectar a estabilidade ou ao principio de prudencia para facer fronte a los gastos que podan vir. PSCT, por favor. Sí, estamos totalmente a favor de todos estes investimentos que acabas de decir, moitos xa foran propostos na anterior executivo e estando vos, estábamos todos de acordo, vamos, contra iso non hai ninguna dúbida. A mí o que siguen sen encadrarme son as contas, Lucía, dese 1.300.000 de remanente de tesourería, entón sí que me gustaría que aclararas cales foron os ingresos, se hubo un gran ingreso que nos do que non fomos informados, porque senón non cadra con aquel alarmismo tan exacerbado por parte do Executivo e tampouco cadra coa realidade dos números que se viñan manexando ata xuño do ano pasado, sin ser aquel alarmismo que ti propoñías, tampouco era esta bonanza que está saindo agora. Entón eu quero que expliques ben cales foron os ingresos que se percibiron. Venega, por favor. Nos ímonos a abster o vosso orzamento, xa o dixemos todo o tempo, se as contas vos dan ou non, verémolo a final de ano e aí faremos balance. PSOE, por favor. Boas tardes. Por un lado, estamos de acordo ca necesidade dos investimentos de naturaleza inaprazable,
xa que os 2 últimos anos da legislatura pasada caracterizáronse pola inacción dun goberno que non gobernou, que non avanzou nas melloras que a veciñanza reclamaba e necesitaba. E, por outro lado, por suposto, concordamos ca proposta de amortizar parte dos préstamos solicitados, o que suporía un aforro que sempre é benvido, e apoiamos a desafectación dos investimentos que se relatan para que sexan financiados mediante o remanente de tesourería. Imos apoiar a proposta. Moi ben, gracias. Bueno, pois María, a ver, entendo que queres insinuar, pero desgraciadamente vou a lerte un histórico, por exemplo, de evolución da liquidación. 2021, 168.667,03 céntimos. 2022, 156.824,81. Cumpre resaltar, e ti o sabes perfectamente, e a algunos compañeros que tamén estaban tamén, que o 25 de marzo de 2023, en sesión plenaria, en plena campaña, se destinou a totalidade, é dicir, 156.824,81 a obra do PIRET, deixando o remanente, cando eu entrei aquí, a cero, sin posibilidad de maniobra alguna. Polo tanto, a ver, que ahora de repente, co histórico que te acabo de ler, se pode ir máis para atrás, e ti podes ir perfectamente. Sí, pero vamos para atrás, para ver o histórico, porque o que estás intentando decir, o 1.473.665,52, insisto, procede de depuración. Sabes lo que es la depuración, ¿no? De contabilidade. Ah, sí, bueno, non estaba eu, porque a mí, desde logo, bueno, perfecto. Depuración, casi 700.000 euros de pos adicional que se botou aquí para gasto corrente. Eso fai que a liquidez suba. Aparte de eso, contención do gasto. Contención do gasto, bueno, pues parece moi sinxelo, pero non é para nada. E despois, un montón de ingresos de subvenciones que viñeron tanto da Xunta de Galicia como da Diputación e do IDAE. Eso fai que a liquidez suba. De todas formas, vamos, se non te convence o que eu che digo, ti poderías haber falado coa tesorera ou coa interventora que está aquí por si quere corrixirme ou me equivoquei en algo. PSCT. Claro, a dúbida que me entra a min é se foron cobrados os 850.000 euros que o Concello tiña pendente de cobrar de Aquagest. Pero entón sí que foron cobrados, pero non se entón xa ingresaron esos 850.000. Entendo perfectamente, Lucía. A ver, por poñer orden, efectivamente, que non hai ningún tipo de ocultismo, todo o mundo estaba esperando que Viacua ingresase, que parecía isto a historia interminable. Efectivamente, ingresáronse os 800.000 e pico euros, bueno, con retrasos e demais, pero es que eso, en esta cifra de 1.400.000, non está, porque eso computa para o exercicio que ven. Xo digo porque, bueno, como dis que controlas a liquidación, eso xa deberías de saberlo tamén. Non, eu sabía perfectamente, pensei que había un error nesta liquidación. Non teño ningún problema en dicircho, pero bueno, PSCT, María, si queres seguir co turno. Nos imos votar en contra, nos creemos que esta liquidación non é correcta. BNG, PSOE. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor, 12 a favor. Votos en contra, 2. E abstencións, 3. Vale, perfecto. Queda aprobado o punto. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto número 5, o ditamen da proposta da Alcaldía de nomeamento de xuíza de paz.
Bueno, pois aquí tiñemos varias propostas. A persoa que hoxe en día ostenta a titularidade de xuíza de paz nada indica que era que ao parecer presentou a documentación. Polo tanto, decidimos apostar pola continuidade. Hai que decir que esta xuíza xa viña do Executivo anterior e que foi seleccionada polo TSJ de Galicia. Polo tanto, pola nosa banda, apostamos pola continuidade, pouco máis que dicir. PSCT, por favor. Nada que engadir. BNG. PSOE. Bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor? 17 votos a favor. Por unanimidade queda aprobada. Punto número 6. Dictamen da proposta da Alcaldía de solicitude de declaración de festa de interese turístico do San Martiño. Bueno, pois esta é unha proposta que espero que todos estemos de acordo, porque, como ben sabemos, é un tesouro que temos aquí en Teo, precisamente, a feira do San Martiño, que ten máis de 500 anos, é a única feira en Galicia que síguese a celebrar no mesmo entorno e co mesmo espírito, é dicir, a venta cabalar e demais. E, bueno, nós, dende logo, pretendemos protexerla todo o posible e pensamos que isto é de xusticia, a declaración de feira do San Martiño como festa de interese turístico de Galicia. PSCT? Bueno, xa hai anos que leva sendo de xustiza que declaren o San Martiño como festa de interese turístico. Por suposto, nos non nos imos a opoñer ni a votar en contra, pero estamos totalmente a favor. Pelexámoslo cando estábamos no goberno, non o conseguimos. E máis, e de lo conseguir vos, porque así é como traballa a Xunta de Galicia, cando ten o poder na Xunta, e se teño que vir aquí dentro de un ano e decir, ostra, non lo deron, perdón, non chamonean tanto como eu pensaba, veño e digo, pero estou segura que este ano conseguímolo, porque iso é o que fai a Xunta cando está nas institucións. Veredes como conseguimos. Parabéns para o San Martiño. Hai anos que é de xustiza. Agora xa non vai haber lama no San Martiño, nin problemas de xénero no San Martiño, que era o que alegaban con o mesmo expediente que ides a entregar vos. Pero, en fin, nós, a favor. BNG. Bueno, boa tarde, que antes non o dixen, perdón. Nós estamos evidentemente a favor. Isto é unha proposta que xa se leva facendo tempo, esperemos que a consigan, polos motivos que sexan. A verdade é que me dá exactamente igual que o consigan este ano ou que ven, pero consigan, non? Dito cal, tamén teño que decir que está moi ben ter o San Martiño, pero temos o problema do espazo do San Martiño. Hai que ter actuacións, hai que buscar a forma de conseguir que eso sexa público de alguna forma, non sei, buscade a maneira, hai que conservar esa carballeira, porque se queda sin ela, pois o San Martiño non vai ser o San Martiño, e hai que mellorar todo o que é o entorno esta ponte de Paradela. Entón, se estades dispostos a invertir aí e a facer todo eso, pa adiante, e o San Martiño vai ser seguramente unha das principales mostras de atracción turística do país. PSOE? Bueno, sin lugar a dúbida, imos apoiar a proposta, como digo os compañeiros, xa solicitada hai tempo e merecida. Nos consideramos que, se lle preguntara a calquera teense a súa opinión ao respecto desta petición de declaración, todos dirían a favor. Por tanto, como representantes públicos de parte da veciñanza, nos imos apoiar a proposta. Vale, pois moitas gracias. Decir, Eloi, que efectivamente tes toda a razón, pensamos exactamente igual. De feito, fixemos un intento de falar, sabes que a carballeira é de varios propietarios, que ten tamén os seus dereitos, e hai varios, tampouco quero criminalizar a ninguén, pero hai varios que non, que din que non, que a podemos usar, pero que non a queren vender. Nos seguiremos intentando, porque, é de xusticia. María, dicirte que dá igual como, cuando o tal, lo importante é que veña para aquí, eso como tense. E despois decirche, sinceramente, veremos, oxalá, así o desexo e, dende logo, o penso pelear,
Pelear de verdad, non mandar un papel, pelear de verdad, porque claro, tamén aí entra como se piden as cousas, a intención e demais, porque claro, ti deixas de decir eso aquí e sinceramente eu sabía de boa tinta e os funcionarios e moitísima xente máis, porque además eso se pode demostrar, que non pedíais nada, despois a Xunta non dá nada, non, es que hai que pedir, porque claro, a Xunta non te va a chamar, ten 313 concellos, como ti ben sabes ou deberías de saber. Polo tanto, facer esas insinuaciones, bueno, como queiras, eu só pretendo ter éxito por la veciñanza, precisamente, de Teo. Non hai que desvirtuar os temas. O que é o mismo, por estropear a nariz, queres estropear toda a cara. Entón, non sei, penso que hai determinadas cuestións que debería uno de tener, abrir a mente polo ben dos demais. E logo, bueno, todo o ladrón pensa que son da súa condición, claro. Procedemos á votación. Votos a favor? 17 votos por unanimidade. Queda aprobada. Vale. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, punto número 7. Ditamen da moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE para solicitar que se creen becas para deportistas individuais do Concello de Teo. PSOE, por favor. Ben, por un lado, temos que apoiar a visibilización que este goberno local está a facer dos deportistas que acadan logros nas distintas modalidades. Pero entendemos que con isto non basta. Por eso presentamos esta moción. Os socialistas de Teo, coñecedores das grandes dificultades económicas que teñen que superar os nosos deportistas individuais, teño que comentar que isto xa o levábamos no programa das municipais, pedimos que se creen estas becas para colaborar realmente cos nosos deportistas individuais, como se fai na maioría dos concellos do país. Paso a ler a moción. O Grupo Municipal dos Socialistas de Teo mantén a súa aposta polo deporte local e nesta ocasión centrándose na actividade deportiva individual. Son moitos os deportistas do noso concello que realizan a súa actividade en equipos, clubes deportivos e para eles o concello, a igual que a maioría dos concellos, ten un orzamento que adica a subvencionar e colaborar con estas prácticas. Pero tamén son cada vez máis os deportistas individuais que realizan as súas prácticas deportivas pola súa conta, asumindo tanto eles como as súas familias os gastos que supoñen os desplazamentos, licencias federativas, as equipacións, etc. Grazas ao esforzo e sacrificio que levan a cabo, tanto eles como as súas familias, estes deportistas están acadando éxitos nos seus respectivos deportes, de carácter autonómico, nacional e incluso internacional. Podemos sinalar algún deportista teense que ten acadado nos últimos anos títulos a nivel europeo. Estes éxitos que acadan os deportistas do noso concello levan o nome de Teo por todo o país, incluso por todo o mundo, e consideramos que debería ter algunha compensación e colaboración por parte do concello. Por todo iso, e entendendo que son competencias propias do Concello as de promocionar o deporte e sendo conscientes das dificultades que teñen moitos deportistas individuais para poder levar a cabo os seus entrenamentos e competicións, polo elevado custo que isto supón, solicitamos do Concello de Teo o seguinte acordo: que se aprobe unha línea de axudas a deportistas individuais que teñan carácter de becas e que se inclúa cada ano nos orzamentos do Concello unha partida neste concepto. En concreto, estas becas convocaránse para apoiar a deportistas individuais teenses como medio de promover o deporte en Teo e desta forma conseguir logros deportivos e para o Concello de Teo e tamén para apoiar a práctica e rendemento deportivo, tanto en relación ao perfeccionamento técnico como a obtención de maior rendemento nas respectivas modalidades deportivas, así como facilitando a súa participación en competicións deportivas de alto nivel. Nada máis. Moitas gracias. PSCT? Sí, a ver, a moción que presenta o Partido Socialista, eu entendo que casi como, non sei, como unha declaración de intencións, teríamos que ver logo no concreto como se redacta isto, que é onde a nos xorden como máis dúbidas, como redactar isto para facelo de forma xusta, para tamén facelo de forma xusta co deporte que non é individual, que equiparalo. En principio, nos imos votar a favor, deixando sempre un pouco, bueno, a dúbida a como acaba redactado este tipo de becas. Pero, en principio, entendemos que a promoción do deporte é un obxectivo prioritario. Ollo,
E aquí eu creo que tamén a Xunta podería pringarse, incluso o goberno estatal podería apostar realmente polo deporte de outro xeito, pero bueno, aquí estamos debatindo o municipal, por tanto, nós en principio estamos a favor. Penega? Bueno, nós sin entrar no fondo da cuestión, que no fondo da cuestión estamos de acordo e empatizamos cos deportistas individuais, que o teñen moito máis complicado, sí que quero un pouco poñer sobre a mesa que en función dos recursos do Concello entendemos que se axuda ao deporte de base, que é onde se aglutina unha gran cantidad de veciños e veciñas, neste caso de rapazada. Entendemos que isto fomenta o que é a igualdade de oportunidades para todos e para todas. E entendemos que os recursos do Concello son pequenos e entendemos que temos un déficit de instalacións e de mantemento das que temos que están anticuadas. Entonces, claro, un pouco o que decía a compañeira María, hai que fomentar o deporte de base chegando a máxima xente que se poda para que podamos decir que todos temos igualdade de condicións. Eu para isto me refiro a igualdade de condicións para adestramentos, para a práctica deportiva en sí. Despois os éxitos, habería que ver os casos puntuais. A nós tamén nos... E entendemos que hai outros mecanismos onde todos aportamos, porque todos pagamos impostos, a veciñanza de Teo tamén, hai becas da Xunta, acaban de salir unhas da Diputación, o que sí que non sei se son moi complicadas de conseguir ou que temas en concreto che poden financiar, pero sí que os casos deberían ser concretos. Temos traer ao pleno o caso concreto cunhas bases ben claras e o caso concreto haberá que estudialo e o que podemos facer nós tamén por axudar dunha forma coherente e razonable a unha persona, porque nós que lle podamos dar 100 euros a un deportista non lle vai a solucionar absolutamente nada. Entonces, isto hai que miralo moi ben e insisto que temos que fomentar o deporte de base, que todo o mundo teña acceso ás instalacións e á práctica deportiva. E temos un problema porque o ano pasado, a verdade é que non preguntei se este ano continúa exactamente igual, chavales do noso concello teñen que xogar en Vedra porque non hai campos e cousas así. Pois hai que solucionar estas cousas e hai que dar máis acceso á xente da práctica deportiva. Grazas. Bueno, pois, evidentemente, eu non lle quitaría, Maite, ni unha coma á moción que presentas, tanto é así que nos levamos preto de un mes traballando en unas bases, que todavía é un borrador, que teñen que mirar os servicios xurídicos e demais, e vanse chamar Premios á Excelencia Deportiva. Efectivamente, Eloi, tamén estamos de acordo en que temos a necesidade de campos de fútbol, pero agora mesmo nos estamos apostando por arranxar as infraestructuras que temos e esperamos máis adelante poder optar a outro tipo de infraestructuras superiores, pero de momento vamos a arranxar as que temos, como foi a cuberta do pabellón dos Tilos, como vai a ir agora o pabellón de Ezequiel Mosquera. Tamén estamos totalmente de acordo en que 100 euros evidentemente pouco pode axudar, e tamén é certo que somos unha administración con un orzamento que non é comparable ni a Diputación ni a Xunta de Galicia, e xa que decir ao Estado, pero cada administración ten que xogar o seu papel. Eu, lóxicamente, o meu equipo como rexidora de Teo, e entendo que vos, como parte da Corporación Municipal, verbigracia esta moción que presenta o Grupo Socialista, tamén temos que apostar por aos nosos, intentar axudarles, porque, non é o mismo facer un campeonato, por decir algún lugar, en León, que ter que irte, como acabamos de ver, un campeonato internacional de Xavi, que aquí todos o coñecemos, que ten que ir ao estranxeiro, que ten unos custes, que non son comparables. Non digo que non nos merezan todos, pero, efectivamente, haberá que... nos estamos por eso, indudablemente. Agradecemos tamén as posturas mostradas, a moción, dende logo, que vamos a apoiar sin lugar a dúbida, e cando teñamos avanzadas, as temos feitas, pero o servicio xurídico ten que mirar que todo este correctamente. Polo tanto, cando estén rematadas, vos las enviaré un borrador para que entre todos vexamos e traillamos ao pleno esta proposta. Alguna PSCT? A ver, simplemente non me quero estender con isto, pero esta proposta que ti acabas de poñer aquí, que entendo que é independente da moción que estamos votando, por si sirve de algo,
e os premios á excelencia estaría moi ben se todos saíramos desde o mesmo lugar. Eu xa sei que hai moitos premios de excelencia, coñezo moitos premios de excelencia académica, quizás non é o máis axeitado enfocar, dar unhos premios á excelencia. Igual habería que buscar outro tipo de resultado que non sexa a excelencia, senón o progreso. Non sei, é difícil de medir, insisto, e máis no deporte que é un terreno que non controlo. Pero se empezamos xa dando premios á excelencia, claro, é que non todos partimos a sair a xogar dende o mesmo lugar, explícome. Entón, a excelencia está sobrevalorada nesta sociedade baixo o meu punto de vista. Benega. O que sí que quero matizar, que como tú comentaches que, bueno, a idea é facer uns premios á excelencia, entón a moción do PSOE xa non ten moito que ver con isto, porque eles falaban dunhas becas ou axudas, non de premios. Aparte deso, a min preocúpame como se vai facer isto para o tema dos casos concretos, porque todos temos casos na cabeza, non? E sabemos de persoas que nos representan por aí adiante e que o teñen difícil. Pero tamén hai outro tipo de casos, por exemplo. Vou poñer un exemplo. Hai deportes que son excesivamente caros. Un automobilista. Pois sale un automobilista de Teo, que é brillante, é o próximo Fernando Alonso. É complicado isto do premio a excelencia. É moi complicado. Porque esos deportes son moi privativos e non son para todos, como decía a compañeira. Entonces, sí que creo que isto hai que miralo moi ben e que nos, repito, témonos que centrar sobre todo na igualdade de oportunidades. Antes centrei o exemplo do campo de fútbol, pero é o que se me viu a cabeza. Non falo de deportes de masas, falo de práctica de todo tipo de deportes, todo tipo de canchas, todo tipo de deportes, para que a xente teña a ocasión de practicalos e de avanzar. E eu creo que neso sí que podemos mellorar e sí que podemos axudar de forma real e en un plazo máis ou menos breve de tempo, como a pista estas que se fixo ao lado da piscina, bueno, cousiñas que se poden ir facendo. O dos premios, vexo complicado para despois no día de mañá decir sí, no, vexo moi complicado. É que a excelencia, como decía un pouco a compañeira, é moi difícil de medir. Entón, bueno, vamos, eu creo que lle tendes que dar unha volta e explicarlo ben cando teñades decidido, vale? PSOE. Solo quero facer unha pequeniña matización. Por un lado, comentar que o deporte de base, tanto en Teo como na maioría dos concellos, está apoiado, obviamente mellorable, pero sí que a maioría dos rapaces teñen posibilidade de practicar os deportes que queren. Esta moción se dirixe especialmente a todos aqueles rapaces que, empezando desde a base, vale, e empezando en condicións de igualdade co resto dos seus compañeiros, polas súas cualidades destacan. E todos coñecemos algún caso que ao millor ten que, o que comentaba Lucía antes, ten que viaxar a Estados Unidos ou a Australia ou a calquer sitio de Europa. E as familias normales, con unha economía normal, lles pode resultar bastante complicado, o cal pode parar un pouco a progresión destes deportistas. Vale? A finalidade da moción é esa. Estes poucos rapaces e rapazas, que non son moitos, pero que sí precisan da colaboración, porque a veces ven paradas esas iniciativas por falta de recursos, simplemente eso. E salientar que son moitos os concellos, é moi fácil tirar de bases, eu mirei bases de moitos concellos, sin ir máis lonxe, Orosos, a non quero dicir a Coruña, que é un concello grande, que teñen este tipo de apoio a este tipo de deportistas. É dicir, non son cousas moi excepcionales, e son os que destacan dentro dos propios grupos e precisan dese apoio, e no noso concello non existía esta posibilidade. Nada. Pois sí, exactamente, Maite. E o que creo que ha levado un pouco o error é a palabra excelencia deportiva. Evidentemente, eu non son ninguna experta en ningún deporte e non me vou a poñer a medir eso cando falo, pero bueno, isto é un borrador, isto é un avance. Xa dixen que hoy vamos a verlo todos xuntos. Evidentemente, cando digo excelencia, é o que acaba de explicar moi ben Maite, a portavoz do PSOE, que acaba de dicir que os que sobresalen non é para todo o deporte de base. Hai outro tipo de axudas que acabamos de falar delas, como son Diputación, Xunta, Estado, outras administracións. Aquí se trata precisamente de que os que destacan, acabo de citar un nome agora mesmo, fai 5 minutos, que debido á súa excelencia, e enténdase, eu non son ninguna experta, excelencia porque sobresale e porque va a un, campeonato internacional, cos custes que eso supón.
Pero, bueno, nos, dende logo, isto non desvirtúa para nada a moción é o mesmo, Maite, que nos estábamos pensando, simplemente que en vez de chamarse becas, porque era unha figura que a lo mellor podía complicar un pouco máis as cousas, é o mesmo, pero chamado de outra forma. Pódese modificar, isto é un borrador, pódese modificar o nome, podemos incluir, creo que debemos de velo entre todos. E tamén ter claro, precisamente por eso, porque temos unos orzamentos limitados e somos unha administración de un concello de menos de 20.000 habitantes, que aínda que sería o ideal, non vamos a poder, desgraciadamente, axudar a todo o deporte de base. Isto é para os que sobresalen, para intentar darlles un empuxón. Vale? Entón, bueno, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra, perdón? Abstencións? 3 abstencións. Vale, pasamos ao seguinte punto. Punto número 8, mocións. Alguna moción de urxencia? Nada. Vale, pasamos ao seguinte punto. 9, rogos e preguntas. Bueno, eu quería contestar aquí antes de nada. Entrou por rexistro que o meteu máis que nada para clarificar os conceptos. Alberto Rivadulla Salgueiro. Copia do expediente que regula a cesión da parcela do recente aparcadoiro municipal de Cacheiras. Non hai ninguna cesión. Creo que o clarifiquei aquí suficientemente. Simplemente a alcaldesa fixe unas gestiones debido ás demandas da veciñanza e dos comerciantes para ver se podían ceder de forma verbal esos terreos e así o fixeron, non hai ningún custe para a administración e iso é o que hai. Non sei se querías preguntar alguna cousa máis, pero non hai ningún expediente. Non hai ningún custe e non hai ningún papel desa transacción que non é económica, pero que donde se meteron máquinas municipais a traballar, se meteron cartos municipais a meter zahorra e a pisonar. Non quedou nada por escrito? Pecha o micro, porfa. Mira, no, es exactamente el mismo precedente a finca que limpiabades vos, aí ao lado do Concello, é unha cesión verbal. De feito, o señor veu a falar comigo e me dixo, mire, eu xa o viñan facendo dende fai moitos anos, falei co alcalde, el a cambio de que eu cedese este aparcadoiro para que a xente poidera aparcar, estacionar o vehículo, el limpa con máquinas do Concello, non creo que fora a buscar ninguna a súa casa, con máquinas do Concello, esa finca que está xusto ao lado do bar Manolo, é o mismo. Non ten ningún letreiro de aparcadoiro municipal como hai en Cacheiras, non ten ningún investimento, é dicir, non se tramitou unha factura, porque entendo eu que a zahorra mínimo se compraría, ainda que despois se apisonara con as máquinas do Concello. Non é o mesmo. O aparcadoiro de Cacheiras sería un símil co que hai en Pontevea. E o que hai en Pontevea, que é unha cesión onde se falou de tempos, que tampouco costou cartos ao Concello, pero sí que ten un expediente. Eu entendo que aí, que además aparca moita xente e que se anunciou a bombo platillo como un aparcadoiro municipal, non é o mesmo para nada, por moito que ti agora lle vayas a dar voltas, sabes que non é, e é máis, creo que o debedes facer. Si foi así, creo que o debedes normalizar, legalizar ou como queras chamarlle. Creo que ten que quedar por escrito, saber do que estamos falando cando estamos metendo cartos aí e hai un cartel con un escudo que tanto vos gusta do Concello de Teo ali, como se fora propiedade nosa. Non, vamos a ver, eu penso que sigues confundida. Efectivamente, hai un cartel de Concello de Teo, vos aquí e eu tamén, como rexidora, queríamos solventar esa problemática que viña de fai moitísimos anos, e efectivamente, a lo mellor é como o local da Casa Común de Cacheiras, que está alquilado, que se cobra un alquiler e que vamos a regularizar agora porque non ten contrato, ou como a nave de Augas, que hai un contrato privado entre o anterior executivo, despois, se queres, xo enseña a secretaria, que non pausou ni por secretaria, foi o importe
adjudicado arbitrariamente polo anterior executivo. Entón, claro, se nos ponemos así, efectivamente, nos estamos moi orgullosos de solucionar unha problemática para comerciantes, comercio local, porque se lo apoyas, hai que apoyarlo de verdad, non só cando te interesa. O sea, hai que apoyarlo de verdad. E eso, por exemplo, era unha problemática. E dicirche que toda a terra que se botou ali foi de forma gratuita, foi donada por un constructor. Bueno, pois, que non te den medo, que te den medo outras cousas, que tes bastante do que temer. Vamos a ver, Lucía, ti podes estar aquí contándome ata mañán todo o que fixemos mal, pero ti viñaches aquí a facer as cousas ben, que de eso xa se encargou de publicar todos os xornais do mundo e ti mesma. E eso non está ben feito. Eso non está ben feito. Ti podes sacar hasta o ano 2012, hasta o 82, que nacín eu. Eso que fixeches en Cacheiras non se pode facer. Se hai unha problemática, e había unha problemática. Se lle demos moitas voltas é porque non era doado. E se ti conseguiches facelo tan pronto é porque non seguiches os cauces legais. Volvoche a decir, hai unha figura que se chama cesión verbal, que ti non teñes por que coñecer. Tantas voltas lle disteis que non solucionasteis nada. Non solucionasteis absolutamente nada. E a culpa era de quen? Da Xunta, e se non, pois de Feijóo, e se non, pois del Rei. A ver, hai que solucionar as cousas, as cuestións. Eu é ao que me dedico, que viña a facer as cousas. Dende logo, cando saia deste executivo, a ver se encontrades unha adxudicación directa de 65.000 euros de un ano para outro. A ver, isto é un reto que te fago aquí, diante de todos, en sede plenaria. A ver se a encontras. Porque eso sí que é preocupante. Non solventar unha solución para os veciños e veciñas deste municipio e para os comerciantes. Precisamente cando non se paga absolutamente nada, ni siquiera nos vamos a facer cargo dos IBIs. As van a pagar os propietarios. Vaise facer exactamente o que se leva facendo un montón de anos, que eu non dixe nada tampouco, porque hai cousas e cousas. Aí, en esa finca, que te estou dicindo que é a que está enfrente do Concello, da porta do Concello, e se limpa, e se vai seguir limpando, e se limpou durante 16 anos coas máquinas municipales. Así que, bueno, agora si queremos vir de puristas, pois, bueno, ti di o que queiras, que isto é unha democracia e hai liberdade, pero tamén, claro, eu vouche a contestar, non quero sacar cousas, pero ti te empeñas. Non hai ningún problema. Alguna cuestión máis? Sí. Temos outra entrada de rexistro, pesa non... O sea, só quería responder a entrada de rexistro. Sí, pero eso vaiche contestar a tesoreira, vale. Porque pedíais un informe. Sí. Bueno, pues a tesoreira entrou hoxe ou onte. Non ten presa, simplemente. A tesoreira vai a contestar ese informe. Vale, perfecto. Xa que estamos falando de cartos, hai no extracto de decretos que eu pedín hoxe a Secretaría dúas subvencións directas que foron nestes últimos decretos que se nos anexaron para o Pleno, e hai unha subvención directa en concreto por un importe de 1.700 euros que foi dada a unha asociación cando estaba consignado nos orzamentos 300 euros. Claro, aí hai un desfase importante de cartos. Pois tes que dicirme que asociación, darme o dato, porque así de memoria... Pois mira, a Asociación Carballeira de Francos ten consignado no orzamento 300 euros, concedeche ti unha subvención directa polo importe de 1.700 euros. Entón, eu creo que hai que ser serios. Si se queren subir os importes, tedes unha maioría absoluta, e eu creo que ninguén se oporía a eso, pero o que non pode ser é a unos sí e a outros no, porque, claro, entón agora van con lógica incluso, pois virán a pedir aumento de sueldo el resto das asociacións, por moito que lles faga xustificalo, todas están traballando un montón. O problema económico das asociacións, máxime as que teñen locais propios, que non é o caso, pero temos no Concello algunhas con local propio, é un tema jorobado como para andar facendo esta, non sei... Pois totalmente de acordo, pero tamén che pediría que non fixeras xuicios de valor, te va a contestar o concelleiro de área, antes de que che den a correspondente explicación, que estou segura de que vai haber, e ti con esa actitude criticando absolutamente todo o que se fai, porque sí, ademais, porque el no por no, tampouco axudas, pero ti saberás. Cerqueiro, por favor. Bueno, buenas tardes a todos e a todas.
Malo, dices que hay que ser serios. Sé tú la primera en ser seria, por favor, y sé un poco prudente, que acabas de decir que ciertas asociaciones o acabas de decir que nosotros actuamos de una manera o de la otra. Nosotros, como bien dice la alcaldesa, siempre actuamos bajo ley, ¿vale? Y siempre con un respeto absoluto sobre todas las asociaciones. Esta asociación, el problema que tuvo fue que el año pasado, en las subvenciones que van, las competitivas, hubo un cierto problema con papeleos y después aquí estábamos bajo mínimos en el departamento de económicas, ¿vale? Con lo cual no pudieron darle solución, desde aquí no pudimos darle solución a todo el papeleo que esta asociación presentó. Con los tilos pasó igual, lo de los tilos sí que era nominativa, entonces quedaron sin cobrar y nosotros entendimos que era injusto que estas dos asociaciones, porque nosotros estábamos con muy bajo nivel de personal por culpa de que hubo bajos laborales y otras ciertas cosas. Ah, perdón, pensé que me querías... No, está. Vale. Tuvieron que priorizar su trabajo y no les dio tiempo a acabar de gestionar este expediente. Entonces, la única solución seria, legal y responsable y respetuosa con la ley es entregarles una subvención directa por el importe que perdieron el año pasado sin ser ellos culpables de la situación que estábamos viviendo. Es la única explicación que hay y es la real. No hay nada más, no hay que pensar mal porque aquí nadie está actuando mal. Estamos al revés, actuando para que las asociaciones lleven justamente lo que merecen y lo que necesitan. Vale, y nada más. Vale, acepto esa explicación. Entón, os 1.700 euros que foron asignados agora por subvención directa, entendo que eran as nominativas do ano 2023, que por esta cuestión que me acaba de explicar o concelleiro. No sé que parte no escuchas. La Carballera de Francos era por subvención competitiva, que era una base que creo que había, quiero recordar que a lo mejor meto la pata, 7.500 euros, puede ser, que resulta, bueno, la cifra que había, que ahora no la recuerdo bien, me tenéis que perdonar, pues a lo mejor eran 15.000. Lo que sí sé es que cuando llegamos aquí y quitamos la base de las subvenciones, me dijeron que no tenía ese dinero. Imaginaros que eran 7.500, pues había 5.800, y creo que la cifra era esta. ¿Por qué? Porque los antiguos que gobernan aquí, que eras tú, habíais tocado también el dinero que iba destinado para esta subvención para todas las asociaciones, y la habíais tocado también. Si eso es ser serio, pues no sé. A ver, non me cuadra, se hai un remanente de 1.300.000, pero logo non había para mover crédito para pagarle 1.700 euros a unha asociación. Eu que si queredes, María, si queredes e con boa fe, vos lo digo, e fago esta entrada por rexistro, vos mirades ben como foi ese proceso e respostádesme, porque eu non teño outra vontade máis que aclarar isto. Entón, non pasa nada, isto mirei eu porque estaban os decretos para o pleno, non tedes por que sabelo agora, facemos un rexistro e mandadesmo por escrito e no seguinte pleno, se hai algo que teña que obxetar eu, pois xa obxetarei, se hai algo que teña que estar pendente, que eu creo que sí, que esta subvención nominativa que lles corresponde ao 2024, é dicir, eu entendo entón que estas asociacións no 2024 van a ter dúas subvencións directas, unha que repara do 2023 e a que lles corresponde por este ano. Pois mira, vouche decir, de verdad, non mistures as cousas, porque eu entendo que queres confundir, ou estás ti confundida, en cualquier caso, non sei que é máis preocupante. Pero vouche decir unha cousa, e volvoche a decir, a liquidación, cando nos entramos, daba 156.000 e pico, que o leí fai 5 minutos, que se destinaron ao PIRET e que quedou remanente cero patatero, igual que na partida de educación, que había cero, igual que o fondo que se había prometido ao personal subrogado e que teñen que cobraron agora e o subsanei no orzamento 2024. Por qué? Porque prometedes as cousas e despois, como era todo un trampantoxo, andabais movendo de un lado para outro, sin sentido ninguno. Bueno, pode reírte, a xente non lle daba tanta risa cando os técnicos lle dixeron mira que seria eres, sí, muchísimo, moitísimo. Entón, cando falemos de seriedade, vamos a falar con certo fundamento. Igual que pasou coas subvencións, que o sabe mellor Juan Camín, pasou, por exemplo, co todo o diñeiro que estaba afastado para o fondo dos funcionarios, que se pagou indebidamente dese fondo unha parte ao persoal subrogado e que despois teño entradas por rexistro dos propios funcionarios, que iso é constatable, tedes acceso todos ao rexistro, podedes comprobar, todo o que digo é totalmente comprobable. Presentaban reclamacións
porque non se correspondía ao porcentaxe que tiña que estar retido. E por que non coincidía? Porque detraísteis diñeiro para pagar, taparlle a boca aos subrogados, pero cando chegaron as seguintes axudas non había para pagar ni o que lle correspondía a todos ni a un colectivo absolutamente nada, sendo puristas. Polo tanto, eso tuve que arranxarlo nestos orzamentos. A ver, estamos sendo moi xerosos en que ti penses que non, calando moitas cousas, pero ti empeñas, do cual eu estou encantada. Podes, bueno, tes a palabra. O da subvención, entón, como solucionamos? Aquí non se pode solucionar, pedimos por escrito e traedes un histórico de como foi esta xestión, porque eu non entendín esa explicación, non entendín ben entón se eses 1.700 son do ano pasado, correspondelles outra subvención directa. Entón, bueno, emplazo vos a que nos fagamos unha entrada por rexistro e que nos respostedes ao longo deste mes. Eu, dende logo, non Pois sí, teño que problema meta ningún. Alberto por rexistro, o bueno, o que en sea, digo porque sempre es meta Alberto, que a meta por rexistro e respostamos sen ningún tipo de problema ni de xénero de dúbida. Esta tiña anotada para deixar para o final, porque, bueno, creo que vai ser un tema de debate, máis ou menos xa está falado cos outros compañeiros. Existe, creo que eres consciente, penso que sodes consciente todos os da corporación, un problema agora mesmo laboral cos traballadores da empresa de lixo e recollida viaria. Bueno, ben, é certo que eles antes de digamos, de transmitirnos a nós ese malestar, e xa trataron de falar contigo, tamén sen éxito. Entón, bueno... No, aí sí que non, porque eu estuve reunida co comité no meu despacho con este señor. Mentiras no, Mentiras no. Por aí sí que non. Bueno, pois despois desa reunión con tanto éxito, eles precisaron reunirse con nós para comentarnos que teñen un problema laboral que non foi resolto, nin, en principio, hai vontade por parte deste Executivo de resolvelo. Bueno, pois mira, teño que volver a corrixirte, se entendo moito, pero non é que non haxa vontade baixo ningún concepto. De feito, despois, se podes, agradecería que me dixeras quen te dixo que non nos recibira, porque os recibimos en tempo récord. Un momento, por favor. Eso para empezar. Para continuar, eu o que lles dixen é: vou falar coa empresa, pero non sei o éxito que terei porque sabedes perfectamente que non sodes unha empresa do Concello de Teo. E ti tamén deberías de saberlo. E estamos, para máis INRI, en precario, dende fai varios anos. Por lo tanto, todo o que eu poda aportar, aquí vai a estar esta alcaldesa e o seu equipo, sin lugar a dúbida. O sea, vamos a intentar falar con propiedade, Vamos a intentar falar con propiedade. Además, a ver se teño que facer foto de cada reunión que teño, ou a ver que vamos a facer, porque eso está axendado, Bueno, Lucía, pois entón claramente un malentendido, porque precisamente o que viñamos, polo menos por parte do PCXT, era entendendo o conflicto que é externo, que certamente é dunha empresa cos seus traballadores, pero entendendo tamén que o servizo presta a este Concello e que ninguén quere un déficit na recollida de lixo ou incluso palabras maiores como pudera ser unha folga, que en ningún momento penso que estamos falando aínda desto, pero son os pasos e reivindicacións lóxicas dos traballadores. Nós, o que viñamos a dicirche é que na medida en que ti poidas, efectivamente, medies aí. Se ti xa te ofreciches a isto, pois entón, obviamente, vos hubo algún problema de información ou... De feito, eu xa falei coa empresa e xa lles dixen que tiñan que velar polos seus intereses porque eu, dende logo, lles vou a pedir responsabilidades se hai unha folga. Eso xa o fixen. O que me molesta a mí, María, é que digan, ou digas ti, que non o sei, tampouco quero criminalizar a ninguén, que non nos atendín, que non nos recibín. Eso non é certo. Non, eso non é certo, tampouco dixen eu, Eu dixen que tiberades unha reunión con pouco éxito, foi aí onde enfadaches. Ao principio non
Dixeches eso, por eso pedí na palabra. Ahora emenda plana todo o que queiras, pero ao principio non dixeches eso. Despois dixiste, bueno, pois esa reunión con pouco éxito. Parece que vos en 16 anos, bueno, non quero entrar no mesmo. No, pois eu dende logo aseguroche que vou intentar axudar, pero non porque o pidades vos, que dende logo é lícito e o agradezo. A calquera traballador, só fai falta coñecerme, así de claro cho digo. Pero claro, tamén hai que ser realistas e coñecer a capacidade que podes ter nunha negociación. Agora mesmo estamos para licitar, que espero que o próximo pleno por fin traíamos os pliegos para aquí debatir o contrato do lixo, sin lugar a dúbidas, bueno, estamos en unha licitación, estamos en precario, dende fai varios anos. Isto é o que, bueno, o que os podo dicir. Vale, perfecto, pois nada máis. E si dixen eso, non sei como puido ser, porque eu en todo momento sabía que houbera unha reunión neste Concello, precisamente, infructuosa, pero que sí que houbera unha reunión. Disculpádeme. Pero si eu estou recoñecendo que podo cometer ese erro. Non sei por qué, porque eu en todo momento sabía que houve esa reunión. En calquera caso, a seguinte pregunta xa acabas de respostar. O contrato do lixo entón ven para o seguinte mes, o que sí que te pediríamos é que o mandaras con un pouco de antelación, non o mellor... bueno, es claro, os tempos son os tempos, xa sei que me vas a contestar iso, pero os pregos son os pregos, e nós necesitamos tempo para mirar iso. Mira, vouche contestar outra cousa, e é que temos os funcionarios en contratación e a capacidade que temos. De min non vai a depender exactamente, evidentemente a responsable son eu, pero ti sabes, porque traballaste neste Concello varios anos, ou deberías de saberlo, que aquí hai moitas cousas que atender día a día, e non que este defendendo aos funcionarios, pero es que é en honor á verdade. Xa dixen no pleno pasado que estaban en contratación, pero claro, estamos intentando arranxar o viario, estamos co PIRET, que é un proceso torticero donde os haxa. Deberías de saberlo. Entón, eu, a maior brevidade posible, en canto poda, mandarei esos plenos, pero non depende só de min. Quero que quede claro. Alberto? BNG? Bueno, eu o que sí quero decir, que non o tiña por decir un pouco por este rifirrafe que acaba deste ter, que daba un pouquiño igual, que seguramente se expresou mal a compañeira ou non teño as palabras exactas, pero que daba igual porque vamos a falar todos do tema e iba a quedar claro que sí que existiu esa reunión, o sea que tampouco é para enfadarse tantísimo, vale. Despois desto, sí que quero decir que, bueno, as preocupacións deste caso, do personal do Servicio de Recollida de Lixo, pois levan uns anos xa cuns problemas enormes tanto de maquinaria e demais, que eu sei, como vos decides, que non é problema voso, que é unha empresa privada, pero isto sí que dificulta moitísimo o traballo deles, as maquinarias estropean, se teñen un problema enorme cos horarios, e, bueno, eu creo que tamén, aínda que non sexa unha empresa nosa, sí que lle estamos pagando nós as empresas estas, entón vamos un pouco a empatizar con eles, a darlles apoio, a intermediar ca empresa, que isto sí que me pon un pouco triste, porque nesa reunión que tuvestes, eles non saliron moi contentos de esa posible mediación que tú podías facer ou non. Eles entenderon outra cousa máis ben. Entón, si cando fales con eles yo podes aclarar de outra forma, porque sí que eles entenderon que a mediación era como non é unha empresa nosa e nos dá máis ou menos igual. Entón, estas cousas sí que o faledes entre vós, que seguro que foi un malentendido e xa está. Bueno, a mí o que non me gusta, perdona que te resposto a isto, o que non me gusta tampouco é das falsas expectativas ni enganar a xente. Sí, vamos a arranxarlo todo, non? Eu lles dixen, a verdade, teño a capacidade que teño como consecuencia do que acabo de explicar a outro grupo. Estamos en precario, non é unha empresa do Concello e demais. Home, a mí me encantaría decirlle porque o que a mí máis me convén. Non os preocupedes, o vamos a solucionar absolutamente todo. Non, eu lles dixen, os vou a axudar no que poda, pero tamén que se vayan con los elementos valorativos, porque non quero que pensen, a alcaldesa o vai a solucionar todo, que máis quiseira a alcaldesa. Eu estaría encantada, pero... E non estou enfadada, ni hai ningún rifirrafe, simplemente estamos falando de cousas serias e hai que explicar as cousas seriamente. Ahora que seguramente tamén me expresei
eu mal. Eu non quero que o Concello, que o Goberno Municipal neste caso venda fume tampouco. Eu o que quero é que a xente que ven a falar ca miña alcaldesa pois se vaya un pouquiño co corpo máis relajado, non tan tenso, pero bueno, eso cada un fala como fala e cada un ten a relación que ten cos que o rodean. Dito cal, nos íbamos a facer unha pregunta que, como dixo María, xa contestastes, que ides traer a licitación, bueno, o pliego de condicións para o próximo pleno. Aí, como xa levamos falando moito tempo, entendemos que irá todo este aumento de maquinaria, aumento de personal e demais. Entón, Perdón que non respostei a eso, e efectivamente está contemplado maquinaria nova, que o veremos puntualmente, ides a ter os pliegos. De feito, se pensades que con pouco tempo e queredes que fagamos un pleno extraordinario, vamos a ver tamén o que eu dependo, xa digo, do servizo de contratación. Va contemplado eso, va a renovación de todos os contenedores, de toda a flota, van bases, realización de bases e suxección para que os contenedores, sobre todo nos núcleos rurais, cando haxa vento, pois que non apareza no medio da... Bueno, porque poden provocar accidentes e demais. Bueno, eso, tamén estaría ben que nos posicionemos nos así o facemos para eso tamén está isto en favor de que consideramos que a vida sube, os empregados están en precario exactamente igual que o servicio e teñen o salario conxelado e teñen moitísimos problemas, empatizamos con eles e esperemos que se arregle pronto. E se teñen que facer medidas de presión, o entendemos perfectamente tamén, que sabemos como funcionan estas cousas. Tamén, bueno, vou cambiar un poquinho de tema, ainda que logo supoño que cada un aportará a súa visión. Quería facer unha pregunta, porque sí que sabemos que tú estes unha reunión cos veciños da Florida para propoñerlles un tema de saneamiento. Entonces, a min polo que me comentaron, eu non estaba nesa reunión, pero polo que me comentaron algúns coñecidos que teño por aí, pois que se vai a facer unha especie de fosa séptica de derivación. Claro, a min isto traeme moitísimas preocupacións, porque entendo que o sistema é barato, porque usas a lei da gravedade e acaba desaguando aí. Bueno, entendo que é un sistema barato, se entendemos, eu non teño datos desa información, digo o que me comentaron. Se todo vai derivar nunha fosa séptica como as que xa temos, nestes depósitos que xa temos encaixado e demais igual, todos sabemos que eso, cando hai enchentas, aguas pluviais e demais, desborda e temos toda, con perdón, a merda no río. Entón, se o que vamos a facer é tirar merda ao río, a mí me preocupa. Hai que buscar outro sistema. Bueno, eso pensas ti, que é lícito, pero vamos, nós, dende logo, este Executivo non ten pensado tirar todo o contrario. Todo o contrario. Daí ao reposicionamento do GDR, por exemplo. Efectivamente, na Florida vai a ir unha fosa séptica, que é o que recomendan. Vamos a ver, é o que recomendan para núcleos de menos de 200 habitantes. Aí, como sabedes, non hai nada, dende fai moitísimos anos que están desexando, por eso vai, a parte dos da torre. Podes ver no custe, non sei se vai na folla, pero bueno, xo enseño cando queras, que non é por cuestión de cartos. Se ves o prezo da fosa e o prezo da conexión na torre, vas a ver que prácticamente que pasa. As fosas, como todo, ou é dende logo o esperable, van lóxicamente evolucionando. Non é a fosa que as fosas das que ti estás falando, gracias a Deus, son fosas modernas, totalmente garantizadas, que non emiten ni cheiros, ni absolutamente nada, porque date de conta que estamos moi suxetos á normativa europea. Polo tanto, non nos iban a permitir colocar nada que non fora que cumplera estrictamente co medio ambiente. Aquí os veciños por unanimidade dixeron que sin ningún problema, porque de feito, sabedes a forma de traballar, os chamamos para ver que opinaban, si lles parecía correcto. Os técnicos, é dicir, Andrés, o xefe de augas e o arquitecto, explicaron os detalles técnicos, e bueno, todo quedou en que non había ningún problema, pero bueno, se hai algún problema, oye, teñen a porta aberta, que veñan e mo digan, porque de paralizarlo todo non hai problema. Eu non comentei que tu era un problema, eu sei que na reunión todos os veciños, ou prácticamente todos, estuveron de acordo co sistema. A min o que me preocupa é que non se explicou isto que estás dicindo tú, o tipo de fosa que é, se destas, como as entendemos nós, que pasan por sistemas de, bueno, filtrado de algas, filtrado de area, filtrado non sei que, e acaba desembocando naturalmente, por suposto que o sistema que
Nos, de feito, en toda a campaña electoral é o que estábamos propoñendo para moitísimas zonas e o vemos aceptable. Claro, isto, se o explicas, xa queda claro e listo. A min, como mo contaron os veciños, non lles quedou eso claro, entenderon a fosa de toda a vida. Bueno, a lo mellor algún vecino non entendeu, que pode ser perfectamente, porque, bueno, estarían falando entre eles ou non entendieron o que lle explicou o xefe de Aguas, xa che digo, os detalles técnicos os explicaron diante de mí, explicaron exactamente isto, que eran fosas modernas, que o vaciado, lóxicamente, iba a ir por parte do Concello, que non iba a haber cheiros, que non iba a haber absolutamente nada. Que alguno entendeu, bueno, o lamento, pero bueno, que calquera ten a porta aberta para preguntar o que sexa, e se queren facer un cambio ou calquer outra cousa, tamén poden dicirlo. Eu xa acabei, agora vai falar Noelia. Ben, boa tarde. Eu nada, dúas cousas moi breves. A primeira delas é sobre unha posible contemplación da estrada que na Rúa das Viñas, en Calo, na zona, porque ten bastantes fochancas, para ver se pode mellorar. Sí. E logo outra cousa, pois era unha suxestión, unha mellora de transparencia dentro da páxina web do Concello en canto ao contacto con concelleiros e corporación e demais, pois sí que nos pasou que nos preguntaron e como fago para poñerme en contacto con alguén porque non teñen os correos, por exemplo. Sería eso. Bueno, o miraremos porque pode ser un fallo perfectamente e se é así, lóxicamente, gracias pola suxestión, o arranxaremos. Pero de todas formas o sistema de teléfono, que xa estaba así, cando nos chegamos, é a través da centraliña. Supoño, como é un contrato tamén desos que estamos facendo a vez que outros para licitar, porque tamén estaba en precario dende fai moitos anos, intentaremos que haxa non só centraliña, sino que tamén teléfonos directos con todos. Neste caso non me referio aos números de teléfono, simplemente os correos electrónicos para poder mandarlle as convocatorias de calquera cousa ou así. Non, estaba claro, entendín perfectamente, simplemente era xa, aproveitaba para dicirte isto, por si os preguntan os vecinos. Vale. Gracias. Óscar. Mira que xa che tiño o papeleño preparado, fora da coña ou da broma do momento. Mira, eu tiña tres cousiñas moi breves tamén. Unha, detectámola onte na subida que vai da Vilar de Calo desde Cabo Vila, onde está Madeiras Amazonas, na pista que tira para o monte, a man dereita subindo, hai unha pista que vai para o monte que está sin asfaltar. Detectamos que ali hai un montón de entullo, de rebo, de escombro tirado, eu non sei exactamente. Vale, porque... De feito, estuve visitando esa obra e xa lle comunicamos á empresa que tiña que retirar os escombros a maior brevidade posible. Sí, porque... Claro. Sí, non... Por iso cho comentaba, porque ademais a lei 10 de 2008 de residuos establece que ademais deberían ter un contedor, un lugar onde depositalos e logo retiralos. Vamos, o que establece a lei e ademais a parte que ten que estar redactado no proxecto como tal. Outra cousiña que tamén nos comentan destes estilos, ali diante do hotel sei que se producen así estacionamentos ocasionais que parece que interrompen un pouco o paso ali na zona amarela. Entón, se podedes ir darlle un ollo ou mandar a policía local que lle dea unha visual, pois non estaría mal, sobre todo porque houve algunha queixa nese sentido. E xa para finalizar, esta é un pelín complexa de resolver. Eu asumo porque vivo ali e entendo perfectamente como é o tema. Na estrada que sube hasta o centro de saúde de Fontiñas, de Cacheiras de Fontiñas, perdón,
Perdón, agora sí que se me foi a min. De Cacheiras, e tiña anotado. De Cacheiras, hai unha liña de aparcadoiro que está pola beira dun muro que dá a unha casa. A última praza de aparcadoiro dá xusto a unha esquina que hai dunha finca que ten un poste, que además ten un muro que está como un pouco derruído hacia baixo, está como desplomado. Entón, ali fai bastante complexo pasar un coche entre a última praza de aparcadoiro e a finca esta. É bastante complexo, é dicir, o coche cabe, pero vai bastante xusto. Eu entendo perfectamente que ali hai un problema de aparcadoiro, porque hai un centro de saúde e todo o mundo necesita aparcar. Eu entendo perfectamente. O que vos pediríamos é pois que estivese ben rozada a zona, para empezar, e se se pode falar co propietario, propietarios da parcela, para que aquela zona este un pouquiño máis, non sei, acometer algunha obra de apartar o muro aquel, incluso que aquel muro desplomado que ten certa perigosidade non caia hacia atrás, pois estaría ben, porque ademais é un sitio complexo e costa ademais dar a volta e meter o coche por ali arriba. Pois sí, e temos varias queixas, ao respecto. De feito, dende o Departamento de Medio Ambiente se lle han mandado 2 apercibimentos para que limpe, porque sabes que é terreo privado. Estamos en elo, dende logo. Volveremos a insistir e intentaremos outra vez falar con eles a ver se atenden, un pouco a xenerosidade de todos os veciños. Con respecto ao que dicías de los tilos, pois sí, no momento que temos que apelar aos veciños e as súas sensibilidades, sei que iso é certo, porque estou bastante nos tilos, e a policía ten indicación, non só por eso, sino tamén por la oleada de vandalismo e de roubos que hubo, de ir, con certa, digamos, frecuencia. Volveremos a insistir. Gracias por las apreciacións. PSOE, por favor. Sí, 2 cousiñas tamén, e a máis unha repetida, como somos os últimos, nos toca repetir. Recordar que no anterior pleno falamos dunha tubaxe na Pedreira que vertía ao río Tinto. Eu pasei por ali este día e o tubo sigue, non sei se se actuou de algunha maneira. Sí, porque é moito que descarga no río e, os pescadores e os veciños, aparte de o cheiro, que iso, era simplemente para recordalo. E vou a redundar no contrato da basura. Efectivamente, tivemos a reunión todos cos traballadores, xa respondestes a maioría das preguntas. Simplemente pedirvos, no nome dos traballadores, que dende o Concello se faga, non o dudo que o fagades, pero redundar en eso, se procure, na medida do posible, a mellora nas condicións laborais dos traballadores, que, igual que o contrato, son moi precarias, e todos temos en conta que o descontento dos traballadores sempre perjudica no funcionamento do Concello. Pola miña parte, nada máis. Ahora creo que Monse ten un... Pois asegúroche, Maite, por respostarte, que estén contentos os traballadores, temos a mesma intención, tanto vos como nós, porque a quen máis beneficie que os traballadores estén contentos en unha boa situación é a veciñanza de Teo. Por lo tanto, aí creo que non hai discusión alguna. Eu comprométome a volver a falar con eles, volver a citarlos no despacho. Non digo aos traballadores, me refiro á empresa, porque os traballadores, está claro, o que me dixeron, eu non é que non empatice, todo o contrario, pero que volvo a insistir, eu tamén síntome un pouco así, pola situación, pero, eu presionar, os iba a dicir, chamar e preguntar, porque o señor moi contento non se foi do despacho, Hola, mira, 2 cousiñas rápidas. Mira, nos jardíns que hai na Mediateca do Grilo hai un árbol que está tumbado de todo, non? Decir, tumbou un poquinho aire, entonces eles, solicitan un pouco que se lle poña un tutor para levantalo. Despois tamén solicitan a xente desa zona que se ilumine un pouco ese aparcadero, porque, a zona de abaixo está demasiado oscura e a xente que ven de noite
De cal aparcamento? De Municipal de me falas? Cacheiras. Do de Correos? Do de Cacheiras, sí. Pero, hombre, como que me acaban de decir, por ir a rozar, No. como para meter ali farolas. No, a xente pide que se lle poña un foco porque que de noite, cando se chega moita xente non quere aparcar abaixo porque ten medo de noite. Estamos de acordo, pero eu xa non me meto. Mira, e outra cousa, o de rebachear, mira, na carretera que vai de Luou a Calo, que en Quintáns, onde pasa o puente da autopista, ali abreuse alguén, imagino que pa un... Sí, está rota, o tubo está á vista. Pois hoxe había un trozo aberto, porque hoxe pasei eu por ali. Sí, hoxe había un trozo aberto. E despois outra, en Puente Bea, na zona que vai de... Sí, na zona que vai de Puente Bea, que vai hacia a carretera de Padrón, que xa se asfaltou tal, aquelo está outra vez tremendo. Levantouse todo, está tremendo. Tremendo. Pois nada máis, eso. Pois... Cantoña, sí. Como son, pero que xa se dotou. Bueno, damos por finalizada a sesión plenaria. Gracias a todos e boas noites.